dentro da programación de música e feminismo, disfrutaremos dunha reportaxe sobre as cancións máis icónicas da loita feminista. Escoitaremos en directo a Mariña e Irene, alumnas do Estudo Bonobo e integrantes da banda Furious Monkey House. Coñeceremos algunhas das cancións feministas máis destacadas do panorama musical actual. Deixaremosnos levar pola elegancia sonora de Margarida Mariño. E como broche final, presenciaremos a estrea da versión de Matriarcas, de Guadi Galego, por parte de rapazas das distintas escolas de música da provincia. Benvidas a Música e Feminismo. Hola a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí, a todos os asistentes, a todos os que nos estades vendo dende a casa. E tamén moitísimas grazas a Carmela Silva, a presidenta Carmela Silva, por acompañarnos. Os 8M son todos os días, porque a igualdade é algo polo que loitamos os 365 días do ano. Moitas mulleres anteriores a nós loitaron dende moitos recunchos da sociedade, entre eles, claro está, a música. Grandes mulleres que estiveron, están e estarán loitando por o lugar que merecen, polo seu talento, traballo e esforzo. Por todo isto, as novas xeracións de artistas veñen pisando forte. Teñen talento, formación e moitísimas ganas. Irene e Mariña son alumnas da Escola Estudo Bonobo, de aquí de Pontevedra, e, ademais, forman parte dun grupo musical con moitísimos máis compañeiros. Son dúas rapazas que están en continua formación e tamén en continua evolución, e son un claro referente do talento da provincia de Pontevedra. Queredes oílas, verdade? Aquí vos deixamos con Irene e Mariña. Un fortísimo aplauso. ¿Estás? Ah, sí. Ya se me olvida quitar la mascarilla, claro. ¿Estás? Dale. That's the way every day goes. Every time we've no control. If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you show me. Nod my head, don't close my eyes. Halfway on a slow move, it's the same way you show me. If you could fly, then you feel south. I know it's getting cold soon. The way it is, we're rolling. Still, I'm someone to hold true. Keep it cool just to stay alive. I let you down when it's all ruined. It's the same way you show
Gracias. Bueno, pois, despois da pedazo de actuación que acaban de deixarnos aquí Irene Mariña, seguimos porque hoxe estamos cheos de sorpresas, xa que temos con nós a presidenta da Deputación, Carmela Silva, que nos falará sobre o primeiro programa de mentoría de Descúbreas e a importancia desta iniciativa. Por favor, un fortísimo aplauso para a presidenta da Deputación, Carmela Silva. Boa tarde a todas e a todos. Vaya talentazo femenino que temos nesta provincia, talentazo. Sí, hai que aplaudilas, porque temos talentazo. Mulleres poderosísimas da música, da que sentirnos tan orgullosas e tan orgullosos. Descubreas.com é un proxecto que pretende visibilizar as mulleres que fan música. Nas escolas de música, nos conservatorios, hai dúcias e centos de nenas e rapazas estudiando, formándose, que teñen moito interés por dedicarse á música. Cando pasamos da educación á actividade profesional propiamente dita, aí caen brutalmente as estadísticas. Pasamos de estar por riba do 50% a nivel de formación a estar en menos de 20% de mulleres e nenas que se poden dedicar á música. E Descúbreas nace para rachar con esa situación intolerable, porque como nos vamos a permitir perder o talento das nenas e das mozas? Como nos imos permitir deixar de escoitar letras e músicas feitas por mulleres que somos máis da metade do mundo? Por eso nace Descúbreas. Descúbreas é un espacio para contactar, para crear redes, para formarse, e tamén é un espacio, sobre todo é un espacio para visibilizar e promocionar as carreiras musicais das nenas e das mozas. Temos posto en marcha un proxecto moi potente que é un mentoring, a través de que 8 mulleres da nosa provincia van a poder ter asesoramento, seguimento, gravar un disco, polo tanto, axudar a que poidan a construir unha carreira musical. Tanto na página de descubreas.com como as propias da Deputación de Pontevedra aparecen cales son as bases, como te podes presentar, e eu animo moito as nenas e as rapazas a que se sumen, porque é imprescindible que as apoyemos, que as visibilicemos, que fagamos que elas fagan e sexan porque son música. Oxe, aquí quero mandarlle unha enerxía moi positiva a Andreu, que está hospitalizado. É un home que se dedica a promoción musical, parte desta gran idea de Descubreas.com, e que, bueno, pues con esta pandemia da COVID tamén el se contagiou, está ingresado en Madrid, pero quero que está ademais escoitándonos, que nos vese a todos aquí no espacio público, ocupando con voz de mulleres da música. E tamén decirlle que aquela idea, Descubreas.com, que un día se puso en riba da mesa, é unha das mellores ideas que eu teño escoitado. Así que a él e a toda a equipa de Regala Música, gracias. Gracias por convertir as ideas en realidades. Gracias por facer música. Gracias por facer cultura. Gracias por facer que as mulleres teñan espacios para conquerir, poder ser todo aquelo que queiran. E remato, que gañas tiñamos de música ao vivo, que gañas tiñamos de encontrarnos nas rúas, de poder sonreír, porque a cultura é sonriso, a cultura é felicidade,
a cultura é imprescindible para a vida. Gracias a Irene e a Mariña por estes momentos que nos teñen feito pasar. E tamén gracias a outra artista que nos vai a acompañar, Margarida Mariño, dende logo a conductora deste acto, a Natalie, que ademais de ser música tamén é profesora. Gracias a todas e a todos vos que vos achegachedes hasta aquí para acompañarnos nesta loita tan fermosa que é conquerir que as nenas e as mozas non teñan ningún teito de cristal, ningún chan pegamentoso, que poidan ser o que queiran. Imos ver, ademais, vídeos moi potentes que falan de as mulleres na historia facendo música, reivindicando a todas as mulleres e tamén mulleres de este momento da actualidade, que cantan con voz de muller, que nos reivindican a todas e que nos representan a todas. Así que sexamos felices, disfrutemos e que ninguén lle pare os pés a música, a vida, as nenas e as mozas. Descúbreas. E por último, un chamamento a todas as administracións públicas. En descubreas.com hai un directorio de mozas moi potentes que fan música. Contratemos a esas nenas e a esas mozas nos actos que fagamos as administracións públicas. Apoiar é comprometerse. Apoiar é facer. Non valen as palabras, solamente valen as realidades. Así que continuamos con este fermoso acto de descubreas.com e de novo, de verdade, moitas gracias por estar aquí. Sede felices. E a continuación damos paso ao seguinte vídeo de mentoring. Esta non só é unha ferramenta para expresar o que sentimos dunha maneira romántica, familiar ou somente para pasalo ben, senón que tamén é unha ferramenta para contar ao mundo o que pensas e para expresar as desigualdades ou temas como a discriminación. A continuación, imos ver unha reportaxe sobre cancións icónicas de mulleres que cantaron e loitaron mediante a súa música pola igualdade. Cancións que chegaron a ser himnos do feminismo e que a día de hoxe seguimos recordando e facendo nosas. Por aquí vos lo deixamos. A música ten sido unha grande aliada dos movementos sociais ao longo da historia e tamén na loita feminista. Dende fai xa décadas, artistas de todas as partes do mundo e con moi diversos estilos musicais teñen empregado a música como a expresión artística de protesta social ante o machismo, ás veces empregando letras crúas e afiadas, outras percorrendo liñas máis poéticas e cantos á sororidade, pero todas elas teñen algo en común, a defensa da nosa liberdade e dos nosos dereitos como mulleres. Neste percorrido, amosaremos algunhas das cancións máis icónicas do feminismo, porque hoxe nós somos as protagonistas. Corría o ano 1964, cando a xovencísima Lesley Gore, con tan solo 17 anos, publicaba You Don't Owe Me, un tema que se convertiu en toda unha inspiración durante a segunda onda do feminismo, sendo considerada por moitas a primeira artista feminista pop. Na canción, Gore levanta a voz para dicirlle ao seu amante que non lle pertenece.
1966 nos traía un dos temas máis desgarradores da gran Nina Simone, For Woman, na que pon voz a 4 mulleres afroamericanas asasinadas e profundamente estereotipadas. A artista negóuselle o acceso durante a súa xuventude aos estudos musicais polo feito de ser de cor. En 1971 versionou o tema de Frank Sinatra My Way, dándolle un novo cariz feminista. En 1967, a diva do soul Aretha Franklin mudou a letra de Respect, unha canción orixinalmente composta por Otis Redding, convertíndoa en todo un himno feminista. Nela, exixía respeto á muller por parte da figura do marido. Coa chegada dos anos 70, claves no movemento feminista, a cantante australiana Helen Reddy grava un dos himnos feministas máis icónicos da historia, que chega a convertirse en todo un éxito de vendas no 72, e que a artista adicou parte da súa vida á loita activista polos dereitos das mulleres. O tema é toda unha declaración de intencións. Son forte, son invencible, son muller. Gloria Gaynor publica no 78 o famoso I Will Survive, unha das cancións máis versionadas do mundo e icono da loita das mulleres ao estaren escrita dende un punto de vista feminino, algo pouco frecuente naquel tempo. O tema acadou unha gran trascendencia e actualmente segue máis presente que nunca. En 1978, Chaka Khan lanza ao mundo I'm Every Woman, un tema que posteriormente popularizaría a gran Whitney Houston. O tema está considerado outro dos grandes himnos feministas dos anos 70. En el, Chaka fala de todas as cousas que pode lograr sen a axuda dun home. Todo un símbolo de empoderamento. E é que nos 70 presenciamos o nacemento da primeira banda de rock formada íntegramente por mulleres, The Runaways. Cun espírito combativo e rebelde, moitos dos seus temas falaban do empoderamento e a igualdade, como I Wanna Be Where the Boys Are ou este Cherry Bomb, a carta de presentación dunha banda pioneira. Dúas mulleres con gran carisma uníronse no ano 79 para dar forma a No More Tears. Donna Summer e Barbara Streisand animaban as mulleres a abandonar as relacións tóxicas e tomar consciencia da súa valía. Como nota paradóxica, a letra do tema foi composta por 2 homes. E chegaron os anos 80, nos que Joan Jett, integrante de The Runaways, é considerada unha das figuras femininas máis destacadas do rock e a Riot Girl original, lanza xunto a súa banda The Black Hearts o transgresor tema Bad Reputation, convertido xa nun emblema roqueiro da loita feminista. O dúo británico The Eurythmics uniuse en 1985 a Aretha Franklin para lanzar un tema no que se falaba de independencia e sororidade feminina. Sisters are doing it for themselves. Soamente temos que escoitar os seus primeiros versos. Esta é unha canción para festexar a liberación consciente do estado feminino. O sexo inferior ten un novo exterior. Non podía faltar neste percorrido polas cancións máis icónicas do feminismo a raíña do pop. Madonna lanzou en 1989 o single Express Yourself, toda unha inspiración feminista inconformista, un canto á igualdade de xénero que sin dúbida influenciou a moitas artistas durante anos posteriores. E gustaríanos rematar este breve percorrido recordando a 2 artistas nacionais que tiveron un papel decisivo na conciencia feminista, como son Maritrini e Cecilia. Maritrini, autora da canción Yo no soy esa, un canto feminista publicado en plena dictadura franquista, toda unha lección de valentía. Cecilia, cantando a súa rebeldía e inconformismo durante a transición en temas como Llora ou Dama Dama, na que plasmaba sen ningún temor as súas ideas políticas e feministas. Quédanse no tinteiro moitas outras artistas e cancións que deixaron a súa pegada na loita feminista. Patti Smith, Cyndi Lauper, Dolly Parton, pero que contan, sen ningunha dúbida, con noso recoñecemento e admiración nesta loita. Bueno, pois imos continuar coa música. Voume poñer por aquí. Vou vos dar paso á nosa seguinte artista. Ela é natural de Vigo e comeza os seus estudos de violonchelo á idade de 8 anos. E dende aquela nunca parou de formarse e de recibir clases de diferentes profesionais. Ademais,
tamén tocou con orquestas e profesionais a nivel nacional e internacional. Falamos de Margarida Mariño, unha rapaza que fusiona o seu violonchelo con outros estilos musicais. Hoxe poderás coñecer a súa música un pouco máis. Por favor, un fortísimo aplauso para Margarida Mariño.
Moitas grazas. Bueno, moitísimas grazas, Margarida, pola túa fermosa actuación. Moitísimas grazas. Nós seguimos con música, debido que coa chegada do século XXI, esta convertiuse nunha ferramenta de loita polo feminismo moitísimo máis forte. O número de mulleres que fan música comezou a aumentar e, por tanto, tamén se incrementaron o número de cancións que falaban do empoderamento e da igualdade. Na seguinte reportaxe veremos algunhas destas cancións actuais que tamén son himnos. Decimos algunhas porque cada vez son máis as mulleres que falan da realidade que sufrimos a través da música. E non podemos ensinarvos a todas. Por aquí os deixamos o vídeo.
Coa chegada do século XXI e a cuarta onda do feminismo, comenzanse a multiplicar a creación de cancións en defensa da igualdade e do empoderamento da muller. A toma de conciencia e movementos como Me Too impulsaron a moitas artistas a sumarse á causa, empregando a súa música como arma para remover conciencias. Imos repasar algunhas delas. Comezamos pola escena internacional, onde en 2011 irrompe o tema Round the World Girls. Quen domina o mundo? As rapazas, de Beyoncé. Considerado por moitos todo un manifesto feminista. A artista dá un paso máis aló 3 anos máis tarde co seu tema Flawless, incluindo unha mensaxe de empoderamento feminino da autora nixeriana Chimamanda Ngozi. A compositora francesa Anti Shows lanza en 2014 o seu tema Antipatriarca, convertido en emblema do movemento feminista. Nel, a artista denuncia a violencia de xénero e canta a liberación da muller. A canción mesmo chegou a convertirse nun libro ilustrado. O acoso sexual no mundo da música ten sido unha das grandes lacras da industria dende os seus inicios. A artista estadounidense Kesha foi unha das súas víctimas. En 2017 publica Woman, unha canción sobre a independencia feminina inspirada nun comentario machista do expresidente de Estados Unidos, Donald Trump. E xusto un ano despois, outra das divas da escena pop internacional, Christina Aguilera, lanza xunto a Demi Lovato Fall in Line. Outro tema que denuncia o machismo imperante na industria musical e a súa forma de controlar as mulleres. Aguilera adicou o tema a todas aquelas que algunha vez sentíronse silenciadas e reprimidas. En 2019 chega outro dos relatos feministas máis rompedores do pop internacional. Miley Cyrus lanza Mother's Daughter, un potentísimo videoclip que recolle multitude de símbolos feministas e de reivindicación da diversidade feminina. O clip viralizouse en poucas horas e mesmo chegou a ser censurado por ser demasiado explícito. Na escena nacional, as voces femininas reivindicativas brotan sen pausa a partires do século XXI. Mala Rodríguez, unha das primeiras rapeiras mulleres da escena nacional, publica no 2007 Nanai, un tema sobre o maltrato físico e psicolóxico ás mulleres. Anos máis tarde, verá a luz Aguante, un tema urbano cargado de reivindicacións feministas que anima as mulleres a ocupar espazo de poder que lles pertence. Coñecida polo seu compromiso coa loita feminista, a xa tristemente desaparecida Gata Katana publica Lisistrata no 2015, unha canción de loita e reivindicación feminista cunha dura e directa letra. No ano 2017, Rosalén publica La Puerta Violeta, un alegato contra a violencia machista. O seu videoclip, no que aparece camiñando por un bosque completamente calcinado polos incendios, é toda unha metáfora das consecuencias desa violencia. Un ano despois, outra das representantes da escena pop nacional, Zahara, estrea unha das súas cancións máis icónicas, Oi la bestia, cena en casa, un tema que fala do machismo no fogar e a misoginia dende unha posición empoderada. A artista continúa anos despois publicando cancións de tintes feministas, como Mary Chain, no que fala da violencia que sufriu de maneira autobiográfica. Escuchaba su respiración, deseaba que no entrase. A cantautora Cristina Rosenvinge presenta en 2018 o seu tema Berta Multiplicada, unha homenaxe á activista feminista indíxena Berta Cáceres, asasinada en 2016. E chegamos ao momento presente. Amparanoia publica o disco Hipnosis Colectiva, no que atopamos o tema Cumbia Perfecta, un canto á loita das mulleres e ao fin da violencia. A propia artista afirma que a súa loita no mundo da música é acadar a visibilización e recoñecemento das mulleres. E chegamos á nosa escena, a escena galega. Nela, podemos estar ben orgullosas de contar coa representación de artistas comprometidas que adican os seus cantos ás liberdades femininas e a denuncia das injustizas do machismo. Unha delas é SES, quen en 2012 publica Non son fada, unha canción contra os estereotipos de xénero que foi banda sonora dun spot sobre a igualdade. Guadi Galego regálanos en 2014 a maravillosa Matriarcas, unha homenaxe a todas as mulleres galegas e a súa liberdade, un canto ao matriarcado galego en cuxo videoclip participan multitude de mulleres.
Guoiza, unha das voces con máis personalidade da nosa escena, erexiuse dende sempre como unha guerreira do compromiso social. Ela di que quere facer música universal dende o seu punto de vista feminista. En 2016 publica Cansada, un tema sobre relacións tóxicas e os estereotipos. En 2018, a xovencísima Xoana lanza o seu single debut Mártires, unha denuncia ao violencia de xénero e un canto de forza hacia todas as mulleres maltratadas a través dunha poética e directa letra. Pauliña dá voz ao empoderamento feminino en 2020 co seu tema Orgullosa de ser muller, unha declaración de intencións reivindicativa cun claro mensaxe feminista que tingue todo o seu novo disco A Malfalada. Neste percorrido non podemos deixar de facer mención a moitas outras artistas, como Pasión Vega, Rebeca Lane, Beatriz Luengo, Alicia Keys ou Georgina, que nestamente teñen posto o seu grao de area na loita feminista. A elas, dámoslle as gracias por axudar a construir un mundo máis igualitario, xusto e mellor. A continuación, vou a dar paso a Olalla do Pico, que nos falará dunha sorpresa que estiveron a argallar durante este mes dende Descúbreas con algunhas escolas. Por favor, un aplauso a Olalla de Descúbreas. Gracias, Natari. Nada. Bueno, contanos un pouquiño, que estivestes a facer, a argallar aí coas escolas? Bueno, pois a verdade é que plantexamos un montón de actividades, pero como xa sabemos todos, os que estamos na cultura, os que non estamos, está sendo unha época moi difícil polo tema desta pandemia, agora de plantexar, moitas veces, bueno, pois xa o vimos con este propio acto, por desgraza, que tomémoslo que pospoñer, pero aínda así nos quixemos facer algo con elas, non? Porque ao final é moi importante a labor que fan as escolas cas futuras xeracións. Pois nada, pois tivemos unha idea dentro das posibilidades que nos deu o confinamento e todas as restriccións que houbo, que foi facer un vídeo colaborativo, porque ao final é un dos puntos de Descúbreas, non? Colaborar entre artistas, escolas e a institución pública. Entón, pois nada, eleximos unha das cancións que xa vistedes no vídeo anterior, que é a canción Matriarcas de Guadi Galego. Nada, intentamos que participasen moitas escolas, moitas participaron, pero, bueno... Facer o vídeo foi fácil? Foi sinxelo porque a verdade as escolas non lo facilitaron moito. Non foi doado porque a situación pois era complicada, os ánimos de todo o mundo pois eran os que eran a día de hoxe, por sorte vai mellorando a cousa, entón estamos todos moito máis animados que para estamos facendo música. Pois sí, a verdade é que sí. Pero aínda así, eu teño que darlle as grazas, perdón, porque me está caendo un poquinho a mascarilla. Teño que darlle moitísimas gracias ás escolas, que son as verdadeiras heroínas de todo o que vades a ver agora a continuación. Vou dicir o nome delas, porque ao final son as principais que teñen que levar o aplauso. Vou a decilas por nome ca miña chuletiña aquí, porque non me gusta falar en público, entón estou un poquinho nerviosa. Pois digo, quero darlle as gracias á Escola Municipal de Mondariz, a Academia Alegro tamén, a Academia Maison, a Estudo Bonobo, que Irene Mariña pois son parte das alumnas que están ali, a Máis que Guitarra, que temos aquí a unha das participantes e ao seu profesor que nos axudou, a Fran, tamén a Mundo Son, especialmente a Nasla Xami, que deunos moito apoio tamén. Tamén darlle moitísimas gracias a todas as escolas que tuveron a disposición, pero que por debido ás circunstancias que xa comentei antes, pois foi un pouco complicado. Nada, tamén quero invitar ás escolas, pois as asistentes que están aquí, que nas seguintes actividades participen con nós, porque ao final para nós é moi importante que estén dentro de Descubres, dentro deste proxecto, porque sen elas as seguintes xeracións van a estar aí, é dicir, van a nacer aí as seguintes artistas. Claro, exactamente. Así que nada, Pois quería nada. agradecer todo isto,
porque me gusta moito dar as grazas, Sí. xa me coñecedes. Adelante. Nada, sobre todo, vades a ver algo que a min, bueno, a miña compañera e a mí nos gusta personalmente, que é que se uniron diferentes xeracións de mulleres para poder realizar este vídeo. A verdad é algo que creo que Wadi tamén mostra no seu videoclip original, e que creo que tamén vos vai a gustar moito no vídeo colectivo, así que xa non falo máis e xa vos deixo velo porque creo que vos vai a gustar un Pois a montón. verdade é que sí. Esperamos que vos guste. Un aplauso, por favor, para Olaya. Comezan as historias con nomes encumados, Rematan sempre todas con mulleres que os salvaron, da morte do intelecto, insectos que os picaron, de turbias lendas bellas que non queren nin lembrar. e nos pouquiño a pouco ímonos situando, Construindo barricadas no país dos alalás, nos en corpo e alma, nos mercando calma, nos cousa por cousa sen podernos despistar. nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país nunca real. Comezan as historias Con nomes encumados, remata sempre todas con mulleres que os salvaron, da morte do intelecto, insectos que os picaron, de turbias lendas bellas que non queren nen lembrar. e nos pouquiño a pouco ímonos situando, Construindo barricadas no país dos alalás, nos en corpo e alma, nos mercando calma, nos cousa por cousa sen podernos despistar. nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos
Comezan as historias con nomes Moitas grazas encumados. tamén ás compañeiras e compañeiros da Deputación de Pontevedra por axudarnos Da a morte ser e do apoiar as intelecto, obras. insectos que os picaron. Por confiar en nós para axudar a cambiar a estea musical coa axuda de todas e todos. Sen as escolas, as profesoras, os profesores, artistas, profesionais, as alumnas, as rapazas, os medios e outros proxectos que están aí ao pé do cañón, toda esta loita non tería sentido. Moitas grazas tamén a todas as mulleres que estiveron antes que nós, as que están e as que estarán. E grazas aos compañeiros tamén que nos alogran, que nos apoian no logro da igualdade. E a vos, rapazas e rapaces, non deixedes de descubrir, de coñecer e de aprender. Buscade referentes femininos que vos animen a conseguir o que queredes. Por último, sigamos en contacto pola nosa web, a web da Deputación, por descubreas.com e por redes sociais. Estaremos encantadas de apoiarvos e axudarvos a resolver todas as vosas dúbidas. Para rematar, e para aquelas persoas que non coñezan a Descubreas, deixámosvos un vídeo de resume do que facemos. Vémonos, moitísimas grazas. Benvidas a Descubreas. Nesta web falamos de música e de artistas, sonidistas, productoras, profesoras, diseñadoras, managers, porque compartimos a túa paixón. Descubreas nace para dar a coñecer a música desde o principio e sen deixar a ninguén atrás, para que entre todas e todos poidamos cambiar a realidade. En Descubreas poderás atopar todo o que precisas saber sobre a industria musical e o seu particular universo. Novas relacionadas coa escena musical, lanzamentos, novidades, playlist. Unha selección dos vídeos máis potentes das redes onde nenas e rapazas amosan o seu talento. Entrevistas nas que artistas e profesionais da industria musical contannos as súas experiencias en primeira persoa. Videotutoriais con información de utilidade para os teus primeiros concertos, grabacións e vídeos, ou sobre como coidar a túa imaxe artística. Unha consultoría musical en liña onde poderás preguntar sobre todas as túas dúbidas. Unha axenda con todos os eventos en feminino que non te podes perder. Concertos, festivais, talleres. Tamén poderás atopar un novo mapa creativo onde coñecerás os diferentes traballos das mulleres profesionais que xa conforman a escena musical galega. E ademais, poderás optar a participar nun programa de mentoría con asesoramento profesional e acompañamento nos diferentes procesos do teu proxecto musical. Síguenos. Xuntas podemos cambiar a realidade. Comezan as historias con nomes encumados. Rematan sempre todas con mulleres que os salvaron Da morte do intelecto, insectos que os picaron. de turbias lendas bellas que non... Yeah.